Cemiterio Vello de la Escala. En 1837 constrúese nos arredores do municipio de La Escala un novo cemiterio que substituiría o situado xunto á igrexa. A súa proximidade ao mar fai que tamén sexa coñecido como cemiterio mariñeiro. Trátase dun camposanto neoclásico que destaca pola súa simplicidade e uniformidade, presentando planta rectangular cercada por tapias branqueadas con cal. A entrada principal disponse en esquina e posúe un enreixado de ferro. Da mesma maneira que os muros perimetrais, os enterramentos son un claro exemplo da arquitectura popular mediterránea. Ringleiras de nichos de 2 ou 3 pisos, caleados de branco resplandecente e rematados con tímpanos triangulares, confírenlle unha gran beleza. Soamente ten 3 mausoleos e unha capela, xa que a maior parte da poboación da época era de condición humilde, pescadora. Ademais, moitas das lápidas non teñen nome, feito que remarca o seu estilo. Neste cemiterio branco descansan dúas grandes figuras de La Escala e da cultura catalá. Por unha banda, a escritora Caterina Alberti Paradís, que asinaba baixo o pseudónimo masculino de Víctor Catalá, e por outro, o fotógrafo Josep Esquirol. Tamén é de destacar a placa coa que se rende homenaxe ás 58 persoas falecidas a consecuencia da Guerra Civil. Clausurado en 1970, despois dunha intensa loita salvouse do derrube, en 1984 declárase ben de interese cultural. Actualmente organízanse visitas guiadas para grupos desde o Museo da Anchoa e do Sal, podendo acceder tamén de maneira individual.